entonces nos imos vincular toda a charla a cancións e contextualizala pois mediante melodías. Aqueles textos, todos os textos da literatura oral, incluso hai adiviñas cantadas, pois poderían ser interpretadas coa propia voz. A nós gustanos máis a música interpretada ca voz, as cantigas, os poemas musicalizados. Un resto púdico desa canción é o asubío, que tamén últimamente quedou mal visto, incluso en algúns bares poñíase que se prohibía cantar e escupir en el suelo. Últimamente xa poñen e asubiar, non? Poñen e engadido. O certo é que a canción é un dos elementos de cohesión social de todos os povos do mundo, de todos. Xunto coa palabra, decía Ángel Foley, e tiña moita razón. Sabedes que Ángel Foley era un home moi anárquico, andaba ao seu aire, mesmamente no seu aspecto coñecíaselle ben, afeitábase por onde lle tocaba da gana, ás veces quedaban uns cantos pelos por aquí perdidos, e entonces, co feito de ser amigo e de non ter unha peseta que nunca tivo, sempre que nos encontrábamos dicía, tomámos un café, tomámos don Ángel, sí señor, chamábamos, porque sempre andaba co sí señor, como coletilla, non? E entonces había un bar ali na Rúa do Progreso que se chama ainda hoxe o Guibeiro, e ele chamáballe o Bidé. Chamáballe como lle daba a gana, quedou o Bidé e íbamos ao Bidé a tomar un café. E ali contábamos contos enormes, fabulosos. E entre as cousas que nos contaba, deixou escritas, dixo que un pobo deixaría de ser pobo non cando perdera a súa palabra, non cando perdera o seu idioma, sino cando perdera o sentimento común de cantar. Porque o de cantar é o sentimento común. Non é gratuito que moitas cancións nos poñan os pelos de punta, non. Iso é unha confabulación que non sabemos de cando se xuntou a palabra na música e deu lugar ás cantigas. Mirad, as cantigas imos facer unha análise pequeniña, pero recorrer os xeitos esenciais da nosa cultura. Para nós, os máis bonitos son os alalás. Os alalás son tan anárquicos como Ángel Foley. Son cantos que non se someten a ninguna medida, donde a palabra dicta, mentras pode, e cando non pode, acaba con un ailalelo final, porque xa as palabras non ternan do sentimento que levan. Son cantos de dous sentimentos contradictorios. Son cantos de amor ou de xenreira. Sirven para expresar o contrario. Son cantos solitarios, e xa digo, anárquicos, non se someten a ninguna mentira. Ninguén que cante un alalá é capaz de cantar igual ese mesmo alalá duas veces. O alalá non se canta co público, o alalá cántase por un. E en algún caso cántase para que alguén que escoita reciba a mensaje. E o primeiro amor que eu teña ha de ser dun arrieiro que non ten bota sin viño nin a bolsa sin diñeiro. Podo parar a encender o cigarro, saludar o veciño, botar o xuramento. E a vida do carreteiro non hai vida como ela. Todo día de carreto e de noite na taberna, ai lalelo, ai lalelo, ai lalelo, ai lalala. Este ten ritmo, porque o carreteiro, que era o camioneiro de antes, que andaba ao pé dunha reata de mulas ou uns carros de bois, onde levaba aqueles produtos ultramarinos, o chocolate, o café, o gas, o viño, onde non era terra de viño, o sal, pois marcaba o seu cantar co andar das festas. Non sei, habería cantidade deles. Estes son cantos solitarios, son incluso chegan a ser
moitas veces hai que desmentilos, é dicir, hoxe están presentados a voces e en armonizacións moi completas e redondas por grandes corais e por orfeós. O certo é que o nacemento dos alalás foi canto solitario. Despois que se metera e que se adornaran, cando estivemos en Cuba preguntaba moita xente, preguntaba si, xente moi interesada pola cultura galega, pola música, preguntaban si os alalás eran eses cantos de tanta armonía. Tivemos que dicir que non, que efectivamente eran cantos solitarios, que a posteriori, pois os orfeós e os grupos numerosos buscaron de voces para interpretalos non a uni, sino a... Despois de volta aquí preguntábamos polos mojitos que hai o bote Galicia. Nos pagamos todos. Bueno, para que van a falar na Copa Galicia. Pero bueno, dicíamos que o mundo da música, da palabra nosa, é moi importante. Pensade que nesta cuarteta que vos vou dicir agora é un canto de amor precioso. Di, antes do mundo ser mundo, antes do meu pai nacer, aínda eu non tiña dentes, rabexaba por te ver. 4 versos, riman os pares, octosílabos, é a mesma fórmula de sempre, e sin embargo dá pé a alalás preciosos, a instrumentacións vocais redondas en que cada quen se expresa. Dicíamos, Mini, é importante que lembredes, os alalás son cantos para si mesmo, non son para ninguén. Ás veces cantábaselle a unha moza e dábaselle a entender por medio dun alalá, ou a alguén que querías mal, cantábase como que era para que daba no anonimato para que repararan aquilo que te dicías. E o señor cura miroume, díxome que era galana, señor cura miudín, a usted non lle importa nada e eu non queiro